Socialista. Hoxe temos connosco o recén elixido secretario xeral do PSDG-PSOE e presidente da Deputación de Lugo, José Ramón Gómez do Esteiro. Boas noites. Moi boas noites. Recén pasada esta fin de semana, como se sinte? Pois moi contento porque foi un proceso longo, pero foi un proceso moi satisfactorio, non? Onde o Partido Socialista, unha vez máis, é a verdadeira avanzadilla dentro da participación en España, e este exemplo de Galicia é un exemplo que eu invito a que proben os outros partidos, non? Que cando a sociedade está pedindo máis participación, os partidos políticos non podemos mirar para outro lado, que temos tamén que afondar na participación, e eu creo que non hai maior participación que o voto en urna de forma secreta e individual de cada militante para elexir o secretario xeral. Por tanto, eu tamén digo aos partidos, o Partido Popular e outros partidos tamén, que proben esta forma, porque eu creo que é unha forma de aproximarnos ao militante, e aproximándonos os militantes dos partidos, tamén nos aproximamos á sociedade, non? Por tanto, eu estou moi contento pola participación, que foi moi exitosa, por riba das previsións que estaban prefixadas. Tamén o proceso en sí mesmo se desenvolveu de forma moi normal. A distribución do apoio á miña candidatura é moi uniforme en toda Galicia, tanto nas partes urbanas como nas partes rurais. Bueno, eu creo que foi todo un éxito, a verdade. Foi un éxito non en clave personal, sino como un reto colectivo que os socialistas temos que coller cara ao futuro, non? Ese futuro que hai cada vez máis xente que cree que ese futuro é incerto ou non existe ou non o ven, non? Os socialistas temos que contribuir a que a xente vexa futuro. E iso se consigue tamén con traballo, con compromiso, generando confianza. Bueno, é unha tarefa na que eu estou moi ilusionado, como non. O certo é que arrasou con máis do 77% dos votos da militancia. Bueno, foron unhas primarias moi abertas, no sentido de que eu, además, aproveitei tamén, quero aproveitar hoxe tamén para facer un recoñecemento explícito e expreso para o meu compañeiro neste proceso, Manel Vázquez. Creo que ambos os dous tuvemos unha actitud moi franca desde o principio, e iso é bon. Nos tempos no que a veces se bota en falta esa sinceridade e esa franqueza, eu creo que é algo bon tamén que a política volva a ser clara, directa, franca. Respondemos a preguntas de moitísimos militantes por toda Galicia, volvemos a ter encontros con grupos de 5, 20, 300, 150... Bueno, volvemos outra vez a facer a política como os orígenes, donde non solamente había que falar co militante, sino que había que convencerlo, había que discutir, había que debatir, e iso sempre é bon. Eu creo que este proceso servirá tamén para que a xente volva a reconsiderar a política como algo moi importante nas súas vidas, que a política é capaz de cambiar as súas vidas, pero ademais que sin política non hai democracia, non hai libertad. E este proceso foi, por encima de todo, moi democrático e moi libre, onde a xente decidiu libremente desde o principio, avalar ou non avalar unha candidatura, votar ou non votar, houve xente que quería votar e non puido votar, pero, bueno, foi un proceso moi limpo e onde, ao final, a militancia falou con claridade, eso sí é certo. É o primeiro varón provincial en converterse en líder do seu partido. Oxe, xa non hai varóns. Esta é unha das cuestións tamén que ejemplifica este proceso, non? É dicir, ao final, o verdadeiro varón, con B, é o militante, que é o que ten a decisión. As reglas cambiaron, e quen decide é o militante. Decidiu e falou alto e claro no pasado sábado. Por tanto, eso xa, si foi froito dunhos tempos pasados, hoxe xa non existe esa denominación, e en todo caso eu non me sinto reflexado por ese calificativo de varón provincial, en absoluto. Non me sinto representado por eso. O sea, son novos tempos, a democracia entra no Partido Socialista, hasta ahora solo parece ser no Partido Socialista, pero eses novos tempos temos que coller rapidamente o fío do que exixe a cidadanía, máis participación, máis información, máis transparencia, máis accesibilidade, máis rendición de contas. Todo eso son os tempos que nos tocan en política hoxe, e non podemos mirar para outro lado. Pero o certo é que a súa carreira política está plagada de éxitos. Comezou da man do seu mentor político, José López Orozco, despois fíxose coa Deputación, despois de décadas de goberno do Partido Popular, despois no Comité Federal, agora secretario xeral do seu partido. Cal é a seguinte meta? Todo eso foi un traballo colectivo. Desde que arrancou en maio do 99, por certo, con unha forma de entender a política que é a que entendo eu, a proximidade, a cercanía aos cidadáns, o escoitar os problemas, o compartir as solucións cos veciños. Bueno, esa forma de facer política que eu vivín da mão de Orozco, pois, efectivamente, está moi dentro de min.
E cando accedín á Diputación foi porque efectivamente o meu partido confiou en min e porque se fixo un magnífico traballo en toda a provincia do mano do Partido Socialista. Eso foi o que permitiu chegar a un reto colectivo tamén que era acadar a Diputación Provincial despois de 25 anos de goberno do Partido Popular. Pero acadar os retos para facer cousas distintas, non simplemente polo mero feito de chegar á Diputación. Fixemos e estamos a facer cousas distintas, totalmente distintas do que facía o Partido Popular, e, por tanto, reivindicando unha vez máis que desde a política, desde as institucións, se pode facer política que cambie a vida das persoas. Esa foi a consecución dun reto colectivo, como un reto colectivo tamén é chegar á Secretaría Xeral dos Socialistas en Galicia para cambiar as formas de facer política e, sobre todo, para ser útiles á sociedade. Eu non concibo a acción política senón en clave de utilidade para a xente que vota o Partido Socialista ou que non vota o Partido Socialista, pero que, efectivamente, sexa en clave de utilidade, de resolver problemas e, sobre todo, estar cerca da xente para que a xente volte a creer na política. Eu sou un convencido da política. Sei que lle gusta ser cauteloso, pero supoño que entre as súas aspiracións futuras figurará ser o candidato do seu partido á Xunta no 2016. Queda todavía moito tempo para iso. Eu creo que temos que aprender tamén a ir pasiño a pasiño, ir vendo, efectivamente, como se desenvolve toda esta situación política, ir vendo, ademais, como somos capaces de desenvolver un proxecto. A ansiedade é mala, sempre. As ansiedades e os complexos son malos en política. Eu creo que agora temos unha enorme responsabilidade todos de construir un partido novo, un partido renovado, un partido máis unido, un partido que mire, que volte non solamente as persoas, que para mí é fundamental, sino que volte tamén a ver os problemas de Galicia, as súas solucións, e, sobre todo, que seamos útiles á sociedade galega. E despois, máis adiante, se decidirán esas cousas. O futuro é moi longo e, por tanto, a veces non discurre por onde un cree, pero toda esa visión de futuro que non está privada de ilusión, hai que tela, e eu teño moitísima ilusión neste momento, non pode verse atenazada pola ansiedade, nin por unha ambición desmedida, nin polo que dirán os tempos novos. Esa situación tamén decidirán os militantes, e os militantes non deciden que sexa eu, por tanto, vivamos a política, volvamos a disfrutar da política. Eu, durante os últimos meses, tamén, cando falaba cos militantes, dicía, hai que volver a disfrutar da política, volver a introducir a alegría na política. Non concibo outra forma de vela, senón disfrutando de compartir, de discutir, de debatir, de buscar solucións. Eu creo que iso tamén supón elevar o nivel actual da política, saírnos desa situación moi enfangada, moi enlodada, donde sempre resaltamos as cuestións negativas e non as positivas. A capacidade transformadora que ten a política na sociedade non a podemos obviar. E para iso hai que generar compromisos, complicidades, e iso significa falar moito, e escoitar moito a xente. Eu creo que tamén a xente está disposta a dar ese paso si se encontra con un partido, con uns políticos receptivos. Falaba agora mesmo desa época convulsa que vive un pouquiño a cidadanía, un pouquiño de cara ou de espaldas máis ben á política. Que traballo lle queda por diante á política en xeral e ao PSOE galego? Sobre todo as forzas progresistas, aquelas que consideramos que a política é a forma de facer cambiar a vida das persoas, de mellorar as súas vidas, aínda que eu creo que hai outras formacións políticas situadas na dereita ideolóxica que ese tema lles preocupa menos. E para mí é un tema vital. A xente ten que recuperar a idea de que só a través da política se poden cambiar as políticas que non lles gustan. Nosotros estamos falando de Europa. Esa Europa na que entramos no ano 85 é distinta da que hoxe percibimos desa Europa. Por tanto, temos que loitar en Europa facendo políticas para cambiar esas tendencias. E en España e en Galicia exactamente igual. É dicir, porque nós temos unha experiencia moi desagradable, unha experiencia moi negativa como país do que pasou cando non había política, e non había democracia. Todos recordamos eso, vivíramolo ou non o vivíramos. Por tanto, a política, como en todo na vida, é millorable. Temos que apuntarnos a principios como o que dicía antes, de transparencia, que temos que saber que os políticos teñen que rendir contas, que ten que ser non solamente transparentes, sino accesibles durante todo un mandato, onde os ciudadanos teñen que ter esa posibilidad de acceder aos políticos e de ter información e, por tanto, de participar. A participación non se esgota simplemente votando nunhas eleccións. A participación debe ser continua. E iso que supón? Tamén supón unha responsabilidade para o cidadán. Desentenderse da política é plantear un futuro irresponsable como cidadán. E eu creo que neste momento onde está en cuestión se estamos ante a figura dun cidadán ou simplemente un mero consumidor,
donde a veces simplemente a política e a administración trata ao cidadán non como un cidadán, sino como un consumidor. Vostede ten acceso á sanidade en función do que pode pagar. Vostede ten acceso á educación pública en función de que tipo de educación e que pode pagar. Vostede ten acceso a unha pensión en función da súa capacidade de pago. Ten acceso ás menciñas en función da súa capacidade de pago. Esa visión da dereita, onde os cidadáns non son cidadáns, sino que son consumidores, e que se lles mide pola súa capacidade de pago, é un modelo que eu non comparto. Eu comparto un modelo diametralmente oposto, non? Donde a solidariedade, a justicia social e a igualdade é un principio fundamental. Por tanto, eso é o que nós temos que compartir ahora ca ciudadanía, non? Que hai outra forma de facer as cousas. Ten que ser ratificado no Congreso Extraordinario que celebra o día 29 o seu partido. Que traballo lle queda dende aquí a talo? Pois reflexionar, decidir, falar, escoitar e chegar a ese fin de semana ofrecéndolle aos militantes ese compromiso que eu me comprometín con eles durante a campaña. Onte me preguntaban, dice, e que vai facer ao día siguiente, despois de ter gañado estas primarias? Pois cumplir co que prometín nos últimos meses, traballar nesa línea de renovación, que creo que é necesaria, que non significa que a renovación se trate solamente de caras novas e que esas caras sexan máis novas en idade, sino que afondar o proceso na regeneración democrática, elevar o listón da discusión política, manter unha relación directa cos militantes e que os militantes participen e, por tanto, esa libertad que exerceron o pasado sábado non é unha libertad irresponsable, sino responsable de cara ao futuro, e traballar pola unidade deste partido para que sexa esa coherencia, esa cohesión interna sea que nos dé solidez tamén perante a sociedade, e traballar por un partido máis galego, onde os problemas e as solucións dos problemas de Galicia estén sempre presentes no partido en Galicia e, por certo, tamén fora, porque as solucións aos problemas de Galicia non solamente se reconducen en Lugo, Ourense, Coruña e Pontevedra, non. A solución a eses problemas está en Madrid, está en Bruselas, e, se me permite, está probablemente no mundo, neste mundo globalizado onde Galicia ten que, efectivamente, facerse escoitar. Por tanto, aínda que lle parezca unha obviedade, cumplín o que me comprometín nos últimos meses. Tamén deixou caer xa algunha que outra idea, como o seu proxecto de adelgazar a executiva do Partido Socialista Galego. Bueno, eu creo que a executiva actual é en número moi longa, e iso, desde o meu punto de vista, lle resta operatividade, e, por tanto, a miña idea é, efectivamente, facer unha executiva máis curta, pero o que si nestes momentos creo que debo cumplir é que con unha executiva absolutamente plural dentro do partido, que sirva tamén como exemplo dese mensaxe de unidade que eu quero trasladar e que quero cumplir cos militantes, traballar na senda desa unidade interna, que eu creo que vai a ser moi boa para o partido, pero sobre todo vai a ser moi boa para a sociedade. Eu estou convencido que o Partido Socialista é hoxe máis necesario que nunca, incluso máis necesario que fai 30 anos, cando protagonizamos un cambio sin comparación, no ano 82. Pois eu creo que hoxe somos máis necesarios que nunca. Eu creo que hoxe hai máis xente que estamos escoitando, na realidade do día, pois eu facía moitísimo tempo que non escoitaba unha noticia como a que hai rapaces que non poden ir á universidade, non porque non tiñan cartos para manterse durante o ano académico, sino porque nin tan siquiera teñen cartos para a matrícula. E isto non acontecía en Galicia de fai 25 anos ou 30 anos, eu non recordo esas noticias fai 25 anos. Cal é o problema? Pois o problema é que hoxe as familias creen que os seus fillos non teñen futuro. Fai 30 anos era totalmente distinto, non? Os pais decían, os fillos van a ter mellor futuro do que tuvemos nós. Hoxe é totalmente distinto. Os pais dicen, non, os meus fillos van a ter peor futuro do que tuvemos nós. Por tanto, onde está a clave? No futuro. E ese futuro, eu creo, honestamente, que non se ve desde a mão do Partido Popular, nin do proxecto de Núñez Feijóo para Galicia, donde, se lle preguntamos a calquer cidadán cal é o proxecto de país que ten o PP de Núñez Feijóo, eu creo que non é capaz de identificar ningún só dato que indique hacia onde camiñamos. E a Galicia de dentro de 10 anos se está construindo agora. Por tanto, agora é o momento onde nosotros tamén nos temos que comprometer, ainda que, efectivamente, estamos na oposición. Pero desde a oposición tamén se construye, e, sobre todo, se lanza un mensaxe á cidadanía de actitud responsable, de colaborar na recuperación económica e social deste país, pero donde, como sempre, nos temos que gañar ese futuro e recuperar esa ilusión por un futuro mellor
porque todas as generacións traballaron nesa clave, por tanto, non nos está permitido renunciar a ese proxecto. Agora a Secretaría Xeral, pero xa confirmou onte, ante as numerosas preguntas, que vai seguir á fronte da Deputación. Bueno, non era unha noticia nova. Eu, como ve, antes lle dixen, eu que vou facer ao día seguinte? Cumplir, poñerme na senda do cumplimento do que me comprometín cos militantes. Estas preguntas saíron. Non eran só campañas de mítines onde, non, a diferencia de outros partidos, os socialistas nos planteamos os actos cos militantes en campaña como actos interactivos onde a xente participa, pregunta e interpela a quen está a falar, e iso é moi positivo, iso é moi positivo. E fixeronme moitas preguntas en ese sentido, non? E eu contesteinas sempre antes, por tanto, o de onte non foi unha novedade. Eu dixen que non empezaría un novo proxecto incumplindo un acordo que tiña co meu partido no ano 2011 e ca cidadanía que me votou para ser presidente da Diputación. Por tanto, estaría mal empezar un novo compromiso, un novo camiño, incumplindo previamente pois o meu compromiso co meu partido e ca cidadanía na provincia de Lugo. E que lle parece ese anuncio que fixo no verán o seu mentor político, José López Orozco, de que ten previsto deixar a presidencia do PSOE galego en setembro? Bueno, eu respeto esa decisión, como non pode ser de outra maneira, non? Además, creo entender as súas razóns. Unha vez máis, pois, Orozco deu cas claves, non? Unha persona absolutamente que lê moi ben os tempos políticos, en ese sentido é unha persona, pois se me permite, moi progresista e, sobre todo, con moita confianza nos tempos novos, non? Bueno, é unha decisión personal que eu respeto totalmente, como non pode ser de outra maneira dunha persona que, como sabrá, pois non solamente nos une o feito de estar nun partido, sino que temos unha relación de amistad e de permanente diálogo, que iso tamén é importante. Pasa o tempo e non perdemos ningún momento en debatir e en discutir. A relación en política debe ser así, e eu sempre tuve con Orozco esa relación e espero seguir mantendo, seguro además que vai a seguir así. Por tanto, eu respeto esa decisión, non? Pero unha vez máis Orozco dá unha nova lección. Falamos da Deputación, é presidente dende o ano 2007. A Deputación sobresae por sacar adiante proxectos moi novidosos. Un dos últimos nos que están son os orzamentos participativos, non? Sí, eu creo que é unha senda que temos que iniciar, e eu creo que é bon dar un exemplo, non? Como todo camiño que se empeza, pois non está exento de dificultades, non? Pero ao final estes camiños son como, se me permite a expresión, como cando no ano 99 iniciamos unha obra en Lugo moi especial, que foi mellorar a situación da Plaza do Campo. Todo o mundo que nos este escoitando o recordará. Estaba apuntalada gran parte da Plaza do Campo, e era unha decisión tamén longa que podía acabar nos tribunais, e, sin embargo, se non se empeza, non se remata. Afortunadamente, hoxe a Plaza do Campo ten outra visión, afortunadamente, non? Pois nesta iniciativa igual, a senda dos orzamentos participativos creo que é moi boa. E lle vou explicar por que é boa. Non significa porque se escoita todo o mundo, que en sí mismo é unha boa situación, escoitar a todo o mundo sobre o que cree como deben ser os orzamentos da Diputación. É que vai introducir nos interlocutores, nas asociacións, nos colexios profesionales, unha dosis moi importante de responsabilidade. Os presupostos participativos non é chegar a unha reunión e dicir a cada un o que lle parezca, e pedir, sino tamén coñecer cal é a situación dunha administración e compartir determinadas decisións críticas que se toman nas administracións. Por exemplo, este ano nosotros afrontamos un proceso onde tuvemos que precisar con claridade nos nosos orzamentos cal eran as nosas prioridades. O cidadán ten dereito a saber e a administración ten a obligación de decirlle cales son as prioridades para ese ano. E nosotros dixemos, desde a Diputación, as prioridades para este ano son emprego e benestar social, non? Porque leíamos os tempos da política na provincia de Lugo. E, sin embargo, hai outras cousas que teñen que esperar. Por exemplo, ampliar a levanza das carreteras públicas, pois terán que esperar. Por que? Porque priorizamos empleo e bienestar social neste momento, pero tamén o decimos aos cidadáns, e como queremos priorizar isto, pois efectivamente temos que reducir en outras partidas, non? E estamos reducindo en outras partidas, en gastos corrientes, en gastos que poden ser prescindibles, reducindo consumos como a enerxía eléctrica ou a telefonía casi a metade, con unha boa gestión, reducindo tamén a débeda pública. A gestión moitas veces é un asunto delicado pola súa complexidade, non? Pero non podemos renunciar a explicar aos cidadáns cales son as prioridades, non? E iso que forma parte tamén os presupostos participativos, onde non solamente vimos a escoitar, sino tamén que a xente que participa neses orzamentos ten que escoitar,
ten que escoitar cal é o nivel de deuda, cal é a previsión de como vamos ir pagando esa débeda, como estamos reducindo de unha forma espectacular a débeda pública. Somos a Diputación que menos deuda ten en Galicia e que mellor gestiona ese paquete de deuda. Pero debe sabelo o cidadán que iso é así. E por qué? E como iso nos permite despois ter outros proxectos, porque efectivamente a regla de gasto nos condiciona tamén os niveles de inversións. É dicir, que eu creo que son bons os presupostos participativos porque efectivamente tamén se trata dunha relación responsable entre a administración e administrado. Non se trata simplemente de chegar ali e escoitar e que cada un poda decir o primeiro que se lle pasa pola cabeza. Por tanto, eu creo que é unha boa senda que vai cos tempos. A xente, cando quere máis participación, a administración tampouco lle pode dar menos. Por iso, cuestións como tamén que estamos levando a cabo como a administración electrónica, pois se poñen a relación entre a administración e o administrado de forma distinta. Permite acceder á administración os 365 días do ano, permite acceder ás 24 horas do día, permite acceder desde lugares remotos a facer trámites que a administración se achega ao cidadán. Bueno, son os novos tempos que tocan e hai que adaptarse. Falaba de prioridades, o emprego, moi importante na provincia de Lugo é o sector primario para o que teñen en marcha dende hai moito tempo xa o centro de recría Gaioso Castro, que creo que hai novidades nese tema, non? Sí, desde hai moito tempo porque desgraciadamente estamos levando en solitario, non? É un proxecto moi importante, casi o coste total será de 12 millóns de euros, estamos falando de 2.000 millóns das antigas pesetas. Por certo, estámoslo facendo solo. A Xunta de Galicia parece ser que é un proxecto que non o considera importante e a nos parecenos vital neste momento. Eu falo moito do sector primario, falo moito de medio rural, falo moito de riqueza forestal, de riqueza gandeira, de riqueza agrícola, pero sobre todo falo de transformar, de que non solamente estemos falando dun sector primario, estemos falando de transformar o sector primario no sector secundario e comercializar, que é o sector terciario. Por tanto, é moi importante nestes momentos que nosotros fagamos unha política clara en relación co medio rural, que en Lugo é absolutamente prioritario. Pero por varias razóns, non solamente por cuestións económicas, que aí sí hai potencial de empleo, sino tamén por unha cuestión de que en Lugo, moi importante, estamos perdendo población, pero además estamos perdendo territorio que non ocupamos. Por tanto, a boa planificación forestal, gandeira e agrícola é fundamental. E desgraciadamente a Xunta non o entende así. Por iso ese proxecto vai máis lento do que tiñemos previsto, pero lle vou dar unha boa noticia. A primeira fase xa rematou, tiña un importe de 6 millóns de euros, 1.000 millóns das antiguas pesetas, e a segunda comenzará agora prácticamente en 15 días, con casi 5 millóns de euros, e con eso completaremos o remate de todas as instalacións para poñelas ao servicio dos gandeiros, e sobre todo do medio rural en Lugo, e tamén en Galicia. Por iso dicíamos a Xunta de Galicia que non iba a ser unha cuestión única e exclusivamente da provincia de Lugo, que podíamos dar servicio a toda Galicia desde a provincia de Lugo. Bueno, desgraciadamente, como en outros asuntos, como, por exemplo, no tecido de residencias de terceira idade e de centros de día, a Xunta dixo que Lugo non era prioritario, que non entraba dentro das súas previsións, por tanto, que non era interés da Xunta de Galicia apoiar un proxecto onde estábamos Diputación, onde estaban concellos e onde esperábamos que estuvera a Xunta de Galicia para apoiar a gestión desas futuras residencias. Nós nunca lle pedimos axuda á Xunta de Galicia para construílas, pero sí lle pedimos para que se implicara na gestión futura. Desgraciadamente, esta Xunta non está mirando para Lugo. E é triste porque, ao marxen das ideas políticas, eu creo que o exemplo que ten que dar a política neste momento é que somos capaces de compartir retos, que a política, se é algo, é utilidade, ou tal e como a concibo, é utilidade para as persoas. E o exemplo de administracións que non se entenden ou se desentenden de asuntos públicos non é a mellor imaxe que debemos dar aos cidadáns, sobre todo neste momento onde hai tanta xente que o está a pasar mal. Falaba agora das residencias da terceira idade que está construindo a Deputación. Un dos grandes problemas da provincia de Lugo é o avellentamento da poboación. Totalmente, como sabe vostede, nosotros xa fai 4 anos que lanzamos esa voz de alarma. Cada vez somos menos e os que somos máis maiores. Hai unha taxa de renovación casi prácticamente inexistente. A xente moza marcha, xa non solamente cara ás cabeceiras de comarca e cara á capital aquí Lugo, sino fora tamén do noso país. Por tanto, non somos capaces de poñer en marcha un relevo xeracional. E, ademais disso, como lle dicía antes, se producen grandes vacíos dentro da propia provincia, abandona o seu territorio, cos problemas que trae consigo, incendios forestales, territorios sin gestionar e, por tanto, sin producir, e iso acontece en toda Galicia. O 80% de Galicia
o 80% do terreno en Galicia non está posto en producción, por tanto, non é rentable. Eu creo que é un luxo que nosotros non nos podemos permitir. Non? E insisto, hoxe, da mão da Xunta de Galicia, estamos vendo que proxectos que fai 3-4 anos eran estrela, como de alimentos lácteos, pues, desvanece, non? Non somos capaces de pechar ciclos. Somos capaces de producir leite, pero non vendemos yogures. E, por tanto, eso que temos que facer, pechar ciclos e despois comercializar ben. Esa é a aposta que ten que ter Lugo e Galicia. Producir, transformar, generar valor añadido e comercializar. Esa é a verdadeira asignatura pendiente que temos como país. Falaba antes da falta de colaboración da Xunta coa Deputación en temas que queren sacar adiante. Creo que incluso lles enviaron numerosas cartas sin obter resposta. Bueno, desgraciadamente é así. Me gustaría poder decir outra cousa. Me gustaría ter discusións coa Xunta de Galicia, ainda que non pensemos exactamente o mismo, pero efectivamente a Xunta de Galicia, nesa política de austeridade mal entendida, donde o que necesita é cuadrar cada ano artificialmente as contas, pero donde non cuadran os problemas dos ciudadanos. Eu entendo que todo teña que ser levado con un rigor contable. Eu mesmo yo estou dicindo. Sin embargo, a Diputación Provincial, que tamén ten os seus problemas económicos, como todas as administracións, nestes momentos de crisis económica, non pechamos os nosos orzamentos o 30 de setembro. Non? Bueno, temos que ser capaces de levar con rigor as contas públicas, sí, pero temos que ser capaces de cadrar non solamente as contas públicas, sino cadrar tamén os problemas dos ciudadanos, porque senón non ten sentido facer política, ou ao menos non lle concibo o sentido de facer política nestas circunstancias. Por tanto, hai que atender os problemas dos territorios, hai que atender os problemas, neste caso, de Lugo. Cando a Xunta de Galicia non se fai eco dos problemas que lle trasladamos desde Lugo, pois non me fai un feo a min, como comprenderá, eu creo que lle fai un feo a esta provincia. E eu creo que con independencia das valoracións e das opinións políticas que podamos ter e que podamos non coincidir, o que non pode haber é esa inexistencia de diálogo. Non? Si fomos capaces, ademais, de solucionar cuestións como a posta en marcha dun parque, dunha red provincial de parques de bombeiros ao longo de toda a provincia, hoxe están funcionando 6 en toda a provincia, cando fai 4 anos non había ningún. Si fomos capaces de solucionar a transferencia dos servicios sanitarios que estaban na Diputación, no Hospital de San José, no Hospital de Castro, como non vamos a ser capaces de solucionar outros problemas? Eu estou disposto a falar, a acordar e a solucionar. E iso será bon para todos. E non será unha cuestión de protagonismo, senón que será unha cuestión de protagonismo compartido, donde eu entendo que a Xunta ten que velar polos intereses de toda Galicia. Pero iso non significa que teña que despreciar os problemas e as solucións dos problemas da provincia de Lugo. Outro cabalo de batalla co goberno autonómico é o financiamento dos servizos sociais, se non me equivoco. Bueno, sobre eso hai novidades, non? Ora xa non é cuestión dunha confrontación entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Ora, dentro do propio Partido Popular xa teñen os seus problemas, non? O digo porque a normativa que se dispón a aprobar o goberno de Rajoy dice que os servicios sociais volven a estar outra vez nas comunidades autónomas. E o que lle pido ao Partido Popular é que se poña de acordo dunha vez. Parece que non hai diálogo, ese diálogo non é todo o coherente que debe ter Rajoy con Feijóo, porque volve a situar Rajoy as competencias en servicios sociais na propia comunidade autónoma no país. Por tanto, mire, eu acepto colaborar e asumir competencias. O que non é explicable para a ciudadanía é que esas competencias se lle trasladen á Diputación sin a transferencia dos oportunos orzamentos. Non? Isto é como se de repente a Diputación dixera, bueno, voume desfacer das 4.000 kilómetros de carreteras que hai na provincia, eu vou asignar aos ayuntamientos e que sean eles que os leven. Argumento, pois que pasa polo seu concello. Bueno, eso non se lle ocurre a ninguén. Non? Pois con servicios sociales aconteceu algo similar. Dun día para outro, sin transferencia económica, os alevanzos dos servicios sociales se lle asigna ás diputacións. E nós xa viñemos facendo axudas e aportacións para os servicios sociais, pero no que non podo renunciar é a que a Xunta non asuma as súas competencias orzamentarias. Así a calquera lle cadran as contas, non? Se eu na Diputación despexara casi 12 millóns de euros hacia os concellos para amañar as carreteiras da Diputación, pois digo eu que estaría en superávit o primeiro ano.
Nestes tempos de crise económica, cobrar canto antes sempre está ben, sobre todo para os autónomos. A factura electrónica que ten en marcha a Deputación permite precisamente iso, aos proveedores que cobren canto antes. Totalmente, estábamos xa a uns niveles moi aceptables de pago de facturas a proveedores. Como moi ben dice vostede, un proveedor que cobra pronto, pois efectivamente non ten que acudir a fórmulas que lle son máis gravosas para financiarse, non? Pero tamén é un reto como administración, non? Que demostra axilidade a hora de relacionarse co administrado e cos seus proveedores. Dá un servicio rápido, cobra rápido. E somos a Diputación que mellor paga neste país, e además vamos a baixar aínda ese nivel que temos situado en torno aos 30 días. Non? Vamos a baixar con figuras como a factura electrónica, onde a través da administración electrónica podemos desenvolvernos máis rápido. Non? Pois probablemente baixaremos en torno a 5 ou 6 días esas previsións de pago, por tanto, nos situaremos en torno a 24, 25 días, que eu creo que nos tempos, además, que tocan, é un plazo máis que razonable, non? Pero fíxese como as novas tecnoloxías tamén axudan a que todo funcione mellor, non? E iso, lóxicamente, levando pois, unha situación da débeda pública dunha forma seria, responsable e con rigor. Cando eu cheguei a débeda da Diputación pasaba dos 100 millóns de euros, hoxe estamos en 35, non? En torno a 35, 37 millóns de euros. Eso facendo cousas, non? Porque lle decía que proxectos estrella como as residencias, como a propio centro de cría se fan con fondos propios, é dicir, son froito do aforro da eficacia de levar un orzamento entre o nivel de ingresos e gastos. Por tanto, se nosotros tuéramos fondos europeos que agora a Xunta está devolvendo de unha forma incomprensible, poderíamos destinar máis fondos a amortizar máis deuda e a facer máis cousas, pero ainda así estamos amortizando deuda, estamos tendo un nivel de ejecución do presuposto moi alto e estamos levando con rigor as contas públicas. Creo que gestionamos tamén mellor que o Partido Popular e iso a mí me enche de orgullo. Xa para ir rematando, falaba agora da importancia das novas tecnoloxías. Teñen en marcha programas como o Satelízate, de Internet no rural ou as prazas wifi nos concellos. E iso responde a unha forma de entender o medio rural. Eu antes lle dixen, a miña preocupación é a obsesión demográfica, a miña obsesión é a ocupación do territorio, además de ocupalo, facelo productivo, non? E iso tamén se ve nos proxectos de novas tecnoloxías que a Diputación pon en marcha. Por exemplo, o Satelízate. Que significa? Pois significa que hai xente todavía que non ten acceso ás novas tecnoloxías. Donde? Non na zona urbana, nas zonas rurales, esas zonas oscuras que non son do interés das grandes compañías porque non hai moito cliente detrás desas zonas, por tanto, hai pouca población, e entón, que fai a Administración, que fai a Diputación? Achegar a posibilidade de que esas persoas teñan acceso a Internet. E con eso que conseguimos? Pois conseguimos que, efectivamente, un non se sinta no fin do mundo, un este cerca tamén da Administración, pero, como saben, moitos negocios nos entornos rurales se moven por ter unha boa conexión en Internet, por coller reservas nunha casa rural, por poñer en marcha proxectos de agricultura diversos e venta de produtos. A Diputación sempre fai os proxectos de novas tecnoloxías pensando en esa xente. Por que? Porque é que non ten ese tipo de servicios. E se queremos que a xente siga ocupando o territorio, se queremos que a xente siga estando no rural, temos que darlle servicios. A xente non lle podemos pedir sacrificios sin nada a cambio, non? E, por tanto, como salvamos esa situación que hai no rural? Pois, utilizando tamén as novas tecnoloxías, non? Hoxe, probablemente, a sensación de aislamiento non é porque non haxa unha carretera que non chegue ao pé dunha casa nesta provincia. Afortunadamente, esa situación xa desapareceu. Pero hoxe sí que hai unha sensación de aislamiento cando unha persona colle un teléfono móvil e non lle sona, ou non ten cobertura, ou quer acceder á rede de internet e non pode. Bueno, por eso ese programa vai dirixido a esas familias que queren seguir vivendo no rural, que fan un gran traballo no rural, que nos sirven tamén como centinelas e como vixiantes da zona rural, e o que hai que prestarlle é servicios. Por eso, como nas cuestións da educación, canto vale que efectivamente haxa nenos na zona rural e nas zonas de montaña? Pois moito. Como país non podemos renunciar a que o noso territorio se abandone. Por iso ten máis custe, efectivamente, esas plazas en materia de educación. Pero se como socianos somos capaces de compartir eses custes entre os que teñen todo cerca e os que non o teñen tan cerca, pois realmente non merecerá a pena o noso esforzo e o noso traballo, non? O fácil é fácil para todos, donde hai que estar á altura nos problemas difíciles, non? E eu creo que o problema de Galicia é eso, non? Que Galicia ten que funcionar toda ela, como a provincia tamén ten que funcionar toda ela, non é solamente o que pase na Mariña ou na Ribeira Sacra ou na Terra Chá,
E todos deben coñecer cales son os problemas de Lugo, con independencia de que os teñan ou non a pé da súa casa. Pois non temos tempo para máis, a televisión é así. É así. Pero moitas gracias, José Ramón Gómez Besteiro, por estar connosco aquí hoxe. Moitas gracias a vostedes, que foi un verdadeiro placer, como sempre. E como non, moitas grazas a todos vostedes por seguirnos unha noite máis en Telelugo. Que teñan moi boa noite.